Benvidos. Os concellos da nosa provincia voltan a ser esta semana o eixe sobre o que xira o noso programa. Vémolo no sumario e comezamos. Alcaldes e técnicos municipais participaron este luns no primeiro encontro de cooperación provincial cos concellos. A Deputación iniciou esta semana os traballos de roza nas estradas provinciais de 20 municipios. Visitaremos na Mariña unha casa rural, unha proposta para o tempo de lecer e un exemplo da importancia dos autónomos para a economía da provincia. A vindeira fin de semana, Lugo retrocederá 2000 anos no tempo cunha nova edición do Arde Lucus, a festa das orixes romanas da cidade. As deputacións deben ser o soporte da asistencia e cooperación cos concellos para garantir a prestación dos servicios públicos e atender as demandas dos cidadáns. Este principio de actuación das institucións provinciais presidiu o primeiro encontro de cooperación provincial cos concellos celebrado este luns no Pazo de San Marcos. A prestación de servizos públicos que favorezan a calidade de vida dos veciños é a prioridade dos gobernantes locais. Contar co apoio das deputacións na consecución deste fin é un interese que comparten os alcaldes e os responsables das institucións provinciais. Sempre que pedimos colaboración se nos concedeu na medida das posibilidades que nosotros pedíamos e estamos contentos tamén en plan de equipos e tal que se nos concedeu para apoio a obras, cousas que son moi importantes para nós e sería imposible realizarlas se non fora co apoio da Diputación. Temos 22 parroquias e 200 pueblos e co saneamiento temos moi pouco e fai-nos falta moita axuda, alumbrados públicos un pouco vellos xa de anos. Alcaldes e técnicos municipais asistiron este luns no Pazo de San Marcos ao primeiro encontro de cooperación provincial cos concellos. Na xornada foi presentado o novo Servicio Integral de Asistencia aos Municipios. Imagino que con este plan de cooperación desta que están presentando hoxe, eu creo que isto é moi importante para todos os concellos, porque nos evitará lóxicamente, as sancións xurídicas e iso que teñamos que emprender, sempre estaremos lóxicamente, máis representados por esta institución. Eu creo que o papel da Diputación ten que ser un papel forte, dinámico e de unanimidade cos concellos para sacar adiante a financiación local. O diálogo entre a administración local e a provincia é unha das claves da cooperación cos concellos. Son alcalde independiente, o presidente da Diputación e o vicepresidencia todos están comportando moi ben. Bueno, nunca nos dan o necesario porque necesitamos moito máis. Tema de alcantarillados, temas de augas, bueno, hai moitas cousas. Na xornada dedicada aos concellos da provincia participou o titular da Deputación de Barcelona. Antoni Fogué é asemade o presidente da Comisión da FEMP que aprobou o ano pasado a Declaración de Lugo. La Diputación con los municipios de la provincia tiene que establecer un tipo de relación que haga que la cooperación sea una cooperación entre iguales, teniendo en cuenta que todos somos administración local, aunque nosotros seamos administración local de segundo nivel o lo que llamamos un gobierno local intermedio. Tras preto de 2 anos de goberno, o presidente da Deputación de Lugo considera que a institución conseguiu ser útil aos concellos. Bueno, hoy podemos decir que cerca de 70 millones se dedican esencialmente a la cooperación, con la obra que hace la Diputación, pero también con el dinero que no ponen los ayuntamientos, como por ejemplo el ejemplo que ponía del consorcio de los parques, la red de parques provincial de extinción de incendio. Un ayuntamiento deja de poner porque otra institución pone en su lugar. O pago do canon hidroeléctrico, o plan de comunidades veciñais, o novo sistema de recadación ou a xeración de solo industrial na provincia a través de Suplusa son outras das actuacións ao servizo dos concellos levadas a cabo desde a Deputación de Lugo. A eliminación de maleza nas estradas impide a propagación do lume no caso de incendios forestais e mellora a seguridade vial para peóns e conductores. Estivemos cun dos equipos que se ocupan da roza nos viais dos concellos de Lugo, Xermade e Outeiro de Rei.
A Deputación de Lugo iniciou este luns os traballos de roza nas estradas provinciais de 20 municipios. Trátase dos concellos que este ano non se sumaron ao convenio que lles permite asumir directamente a xestión destas tarefas. Ahora na primavera eso, pois é cando se invade, cando empeza a medrar eso, entonces tapónase os camiños, tapónase as pistas, e que se non se rozara nada, pois tería xa a carretera invadida tamén. Claro, antes había un camiñeiro que se encargaba deso, pero eso agora desapareceu, e tomaron outro procedimento que o vexo ben. Primeiro, fais o desbroce mecánico e logo ven detrás o desbroce manual para facilitar tanto, digamos, a visibilidade como a boa circulación dos peregrinos e todo isto. Nos estamos desbrozando isto, partes do concello tamén, porque estamos compaginando o desbroce de Diputación con o desbroce do concello. Para a execución directa dos traballos de desbroce, a institución provincial destinou preto de 230.000 euros. A roza das vías está previsto que dure un mes e medio. Temos que dar varias pasadas a ambos lados das carreteras, non tocando os muros, non tirando as paredes, non cortando moitos árboles, nomais as ramas necesarias as que estorban, por arriba e por ambos lados. A eliminación da maleza mellora a seguridade do tráfico de vehículos e nos lugares polos que pasa o Camiño de Santiago, como na parroquia de San Pedro de Mera en Lugo, facilita o tránsito dos peregrinos. Si está limpio siempre más mejor que por la carretera, porque el asfalto los pies te los recalienta y no vas bien, pero vaya, esta carretera está muy bien, está muy bien. A roza é, asemade, unha das actuacións prioritarias para a prevención dos incendios forestais. O canto máis limpieza hai, pois hai menos riesgo de incendio. Un 10% do presuposto destinado ao desbroce das estradas provinciais reservarase para repasar os viais nos que medre de novo a maleza. Os autónomos e as pequenas e medianas empresas son parte fundamental do sector productivo da provincia de Lugo e axudan ao impulso do seu desenvolvemento económico. Esta semana achegámonos a Mariña para coñecer unha casa rural cun enfoque